Si queredes intervir, agora é o momento, porque, bueno, nos queda un rato, non moito. Pero se alguén ten alguma pregunta... Sina. De puntos de vista moi distintos. A cousa é que, claro, decir, eu podo entender a vontade política que está na túa escrita, Marilar, que hai. E unha vontade política non é facer un panfleto. É que a cuestión é que se pasa como literatura política aos panfletos. Esos son panfletos. Que non é literatura política, é outra cousa. Non hai esa mensaxe. E realmente, decir, ti detectas onde está, onde renxe, non? E, de feito, cando falas de que realmente o teu é unha disección de procesos de violencia grupais, non? Entón, iso é un compromiso político total. Pero no teu caso, Laura, iso é moi distinto. Do mesmo xeito que ti tratas a relación coa lingua. Quero dicir, ti estás dicindo que a túa relación coa lingua é a relación dunha patria. Ti estás valeirando absolutamente todo o que ten que ver con identidade, con nación, con tradición. Te la suda, absolutamente. Porque a ella en sí yo tampoco le he importado nada, claro, ni a la tradición, claro, ni al país, ni a nada. Estoy en un no lugar. O rollo é que, claro, estás falando de literatura e logo, antes che preguntara se coñecías a Cunqueiro, pero que eu creo que tens que ler, por exemplo, el año del cometa e la batalla de los 4 reyes, que che vai a encantar tamén, porque, bueno, estou desexando lerte xa, vamos, lo primero que hago, voy a entrar en Amazon ou en Simón. No, é que vivir no rural é moi complicado, Pero mañá por la mañá Dios, para un pigo. é moi complicado. Sí, bueno, decir, facemos un combinado. Sí, bueno, sí, realmente é unha paixón absoluta, pero a historia que estás a túa aposta é unha aposta profundamente formal. Formal como, por exemplo, podían ser o dos filipianos, non? Que o rollo de facer ese contacto, de eso, trabas de escrita e tal, non? Sí, perdón. Ou, por exemplo, cando falas dos personaxes que son homes e mulleres, pois, por exemplo, está o diario Házaro, o dicionario Házaro de Milorad Pavic, que ten esas dúas, exactamente o mesmo. Ou o propio Cunqueiro facía iso, destrozar a lingua, realmente, crear, poñer en cuestión a representación. E ese rollo é, como os de Eulipo, o que decía, nos non somos políticos. Nosotros, dejadnos en paz, nos estamos absolutamente fora. Quer decir, o mesmo que faz coa lingua, dicindo, vale, me la suda, de algún xeito, con isto que estás dicindo de que a tradición en xeral simplemente está aí para romperse. E, polo tanto, aí non hai unha proposta política. Non? O que hai é unha proposta de derrubo. Lo que hay, bueno, cuando decías lo de Oulipo, en realidad los posmodernos americanos, Vonnegut, Robert Cooper, John Barth, William Gaddis, Brautigan, Anne Queen como mujer, esta la inglesa, muchos de ellos lo que coinciden es que estuvieron en la guerra y cuando volvieron de la guerra, como chavales, lo vieron todo tan absurdo que entonces Sakur Vonnegut se pasó no sé cuántos años intentando escribir Matadero 5, llegó a tener 1000 páginas y acabó siendo una novelita así completamente absurda sobre alguien que viaja mentalmente en el tiempo gracias a una serie de extraterrestres, etcétera. Una novela maravillosa, preciosa, humanista, increíble, pero no supo abordarla desde la realidad porque la realidad era tan absurda. Esa realidad de tú estás luchando por los aliados en Dresde y de repente los aliados te bombardean y tú te salvas, toda la ciudad queda aniquilada, te salvas porque te escondes en un matadero. Eso es narrativamente tan absurdo. O sea, la vida por momentos se vuelve tan narrativamente absurda que la única forma de contarla es desde el absurdo. Entonces, para mí,
mi propia vida es narrativamente tan absurda. O sea, haber nacido en un lugar que no me quiere, de gente que se va allí, pero tampoco quiere el lugar del que procede, pero tal, o sea, hay dos lenguas, pero ninguna de las dos es del todo buena para depende con quién hables, ¿no? Pues solo te queda huir. Y entonces huyes, te instalas dentro del libro, como Cervantes. O sea, yo me siento muy Alonso Quijano. Yo pues vivo ahí y me muevo a través de los libros y dentro de los libros. Entonces, para mí, esa es una actitud política que no está diciendo no me gusta esto, no me gusta la izquierda, no me gusta nada de cómo lo habéis montado, porque hay gente que nos quedamos completamente fuera del sistema desde que nacemos y no os dais ni cuenta, ¿sabes? El sistema sigue y tú puedes intentar insertarte, pero nunca vas a ser uno de ellos, hagas lo que hagas. Entonces, pues nada, vamos a trabajar desde fuera del sistema y vamos a hacer que reviente el sistema, sí. Llega en un momento en el que realmente la sociedad necesita ese discurso o se ve reflejado en él. Puede ser. Yo creo que la idea de los micromundos, como en la novela cada personaje es su propio planeta, casi completamente profundo y enormísimo, lleno de posibilidades, en el fondo sí, estamos tan fuera en el fondo del sistema y siendo a la vez ruedas del sistema, que quizás sí. Pero claro, de entrada lo que atrae la novela es que bueno, es un lugar que te pide que te instales, ¿no? Y luego allí siéntete libre de ser lo que quieras. Yo creo que es a la vez una mezcla de cosas. Te puedes quedar aquí. ¿No te gusta nada el mundo? Vale, existe este sitio que también que está hecho para ti. Sí, no lo sé. Se me permite, a raíz de lo que comentaba Sina, ¿no? Que ti dixeches, claro, acabar siendo ti, que acabas siendo tú, comentaste en algún momento. Y bueno, no sé si eso es muy posmoderno realmente, no pensaba, te estaba escoitando, ¿no? Vivir no lugar, efectivamente, ¿no? Diferentes encaixes. Bueno, pero es que realmente a realidade nunca tiene ningún tipo de sentido, é absolutamente absurda en todas as Totalmente. dimensións, solamente as narratividades que facemos discursivamente vamos dotadas de sentido. Pero claro, vivimos en tantas sillas constantemente e cada vez a máis que non sei se incluso ese ti que descubres que no, vamos, sabes? Ese ti, Es a maior das fantasías posibles, non sei. ese ti también está dentro del libro, está cambiando constantemente, con lo cual no es un ti mutante, es un yo, es decir, yo no soy, sí, o sea, yo soy algo que está yendo hacia algún lugar todo el rato. No es algo estático, es algo Sí. que se mueve hacia No, o siempre. sea, me parece súper interesante, voy pensando y me quedo con este pensamiento para la siguiente pregunta, que es súper, como muy obvia, pero de verdad, María, que me desates absolutamente en estado de shock, debe ser porque no comparto las mismas reflexiones que a vos literarias. Nunca pensaría que aquí está la poesía y aquí está la narrativa. Ah, sí, no, Fíjate. No, pero perdón, pero estoy ignorando. Pero me deseáis disfrutar esta... A saco, sí, es muy evidente. Pero bien, esto di un hoyo que no está ahí donde estades vos, os dades conta, verdad? Entonces, claro. no es, esto lo digo desde una situación, desde una ollada que no está donde estades vos. Dende fora, eu eso non o vexo. O sea, ou non teño esa sensación, pero me voy a revisar tamén, o sea, voy a facer varias revisións desde aquí a Vigo. Que me desaches en shock, punto número 1. E ti tamén por outra cuestión que aínda así, aún dentro del absurdo e que todo, dentro de toda esa mutación constante, pero sempre hai unha necesidade de sobrevivir que é ética ou política. Que esas reflexiones, vale, bien. Y esa ética o política siempre necesita un instante por lo menos de no mutación. Eso, que para mí é, o sea, fuera, digamos, en este mundo de los, porque tamén estamos en moitos non lugares intentando, ¿no? Pues donde nos colocamos. E a mí eso sí que moitas veces me preocupa respecto ao discurso posmoderno. Desde en que momento construímos a narratividade da ética ou da política, ¿no? Pero bueno, eso es outra. A ver, bueno, quería decir unha cousa que ten que ver con isto pois de, o sea, non encontrar o lugar e
O sea, é dicir, bueno, todos os problemas da sociedade que no fondo as desigualdades de poder e a xente que exerce un poder sobre outros e exclúe os demais. O que pasa é que eu non sei, eu atribuo o mellor a que son unha persoa optimista, sabes que hai quen ve os vasos medio cheos, medio vareiros, todo iso. E outro a miña formación naturalista e a unha persoa que ten sempre moita relación coa natureza, non únicamente porque estudei bioloxía, senón por esa necesidade de andar polo campo. E ao mellor por iso, pois, eu vendo, é dicir, todos os problemas e digo, as desigualdades e as injustizas e como, o sea, cada vez hai corporacións, ni siquiera gobernos escollidos, sino xente que se sente por riba diso e con poder para decir este goberno escolleron estes pobres pringaos, pero eu sei mellor que vos o que tendes que votar e todo iso, pero eu sí que, xa digo, tal vez porque sexa optimista, pois eu creo que vivimos nun planeta e nunha vida que é maravillosa, o que pode selo. E a necesidade que temos de loitar ou de traballar, o mellor de loitar é moi forte, por iso. No noso campo como persoas, é dicir, porque a literatura pois é outra cousa, o sea, podes poñer a ollada, que eu sí que creo que poño esa ollada política. O que eu decía é que, vamos, a discusión con Inma era sobre a palabra mensaxe, non? Sí, sí, Pero, claro. Yo pero me metía con él porque decía, mensaxe non é Sí. panfleto. pero efectivamente, pois, eu sí que creo, de feito, neste momento, pois, formo parte dun grupo, é un grupo de WhatsApp que montou Manolo Rivas, pero, bueno, fixemos un manifesto que non sei se alguén de aquí o asinou ou tal, a favor dos animais non humanos, da outra xente. É dicir, eu creo que ese tipo de cuestións que eu, o sea, levo con iso, pois desde que cheguei a Galicia, podese dicir, e daba clase no Instituto Castelao, en fin, e facíamos cousas do medio ambiente até agora, porque parece ser que nos meus libros hai moitos bichos e animais dos que eu non fui moi consciente até hai pouco, sobre todo nos libros de poemas, pero é que pois creo que merece a pena facer o posible pois por preservar pois esa posibilidade de camiñar por un areal como Rostro ou Fisterra ou por un bosque ou, en fin, é algo, pois, o sea, que temos dereito á felicidade. Temos dereito á felicidade, que é unha cosa que se di poucas veces, pero que creo que é algo, pois, polo que temos que loitar, o que temos moito que aprender de outras culturas que non son a occidental preocupada polo que se merca e se vende, non? E despois do que preguntaba Carme, pois, a ver, é unha constatación desde dentro da literatura. Eu empecéi publicando, non digo, escribindo literatura infantil e juvenil e antes comentaba Rosa off the record que se a narrativa está aquí, a poesía está aquí, xa a literatura infantil e juvenil pois está polo chan. A traducción, eu considero que todo é escribir, entón a traducción é escribir tamén. Eu pois fixen cousas de traducción, non moitas, pero bueno, sabedes algunhas, e agora estou cun proxecto mellor de traducir o primeiro libro de poemas de Lidia Xorxe, que o castelán, porque é unha petición dunha editorial galega, pero bueno, a ver, non sei se funcionará ao final, porque Lidia Xorxe, igual que a min e outra xente como esta señora Inma López Silva, despois de publicar un montón de novelas, Lidia tal vez é a autora portuguesa máis premios e máis coñecida neste momento, publicou hai un par de anos un libro de poemas maravilloso, o libro das treguas. Ben, o que quero dicir é que a min traducir tamén encántame, non? Cando teño tempo e tal, e é escribir exactamente igual que cando eu escribo unha novela. Eu sempre defendín isto. E cando eu escribo pois un texto que me piden para o catálogo da Olería de Buño,
pois escribo un poema, bueno, hai outra xente que escribiu ali un texto narrativo coa mesma atención que outra cousa, ou cando me pediron na Praza de Abastos que escribira un libro, un prólogo para receitas de carne, eu que case non como carne, chamei os praceres da carne, non? É dicir, eu todo escribir, eso xa decía Cervantes, eu son tamén moi fan de Cervantes, que decía que eu leo hasta os papeles rotos de las calles, non? E entonces é cando el justifica que encontra a segunda parte non do Quixote. Emilia Pardo Bazán ten tamén unha frase moi divertida que li leo os papéis dos cucuruchos das especias, o sea, antes debían vender o pimentón e tal, e decía los tal, e leo, e a mí pásame igual, o sea, eu cando ando por aí non teño outra cosa máis tal, pois leo calquera cousa que me cae a man. Por tanto, considero que todo é escribir, pero eu é que vivino, o sea, vivín o paso da infantil á narrativa de adultos e a xente que fixo ao revés non tivo tanto ese problema. E despois, pois eu publiquei unha serie de libros e tiven algún premio, incluso de literatura de adultos, e de feito, cando escribín Catálogo de Velenos non o quise mandar a unha editorial por se acaso alguén lle daba por publicalo porque eu era algo coñecida, entón por iso mandei un premio. Dixe, se quedo finalista, pois xa yo mando a unha editorial. Bueno, o caso é que gañei o Esquío, vale? E entón, pois de pronto, xente que de verdade, que vamos, que sí, que non vou a decir que non me falasen así, pero de pronto empezaron a tratarme de outro modo. Entón, non sei, estamos de acordo, Rosa, Ima? Sí, bueno, a mí me tratan mal igual, pero... O sea, que hai unhas categorías. Incluso este ano me teñen preguntado nunha entrevista, ti que fuches como pasando os chanzos, non? Escalóns. Os chanzos da literatura juvenil, a literatura a narrativa e despois a ese último chanzo que é a poesía. E eu, por que o último chanzo? É que para min o máis difícil de todo, digo sinceramente, aquí hai bastantes novelistas, para min o máis difícil de escribir son as novelas, O sea, completamente. E a prova é que hai algúns moi bons escritores galegos, dos que non vou dicir o nome, que fan estupendos relatos e non son capaces de armar novelas. Vamos, isto ocorre, porque os relatos, ao final, pois o tes aí, o ves no oco da man, está xa, e a novela non se acaba nunca. E a novela, cando tes escritos 4 capítulos e a deixas, bueno, non sei, a mí por lo menos me pasa, non sei a vos, Laura, tens que empezar outra vez, porque estou metida nese mundo e se ensaio, o sea, a novela require unha concentración brutal, razón pola cal posiblemente as mulleres que tiñan menos tempo, pois incluso tendo un cuarto propio, non, o sea, hai menos mulleres. Entonces, a mí, a ver, sin quitarlle nada que a poesía ten os seus tal, pero pareceme dificilísimo armar unha novela como Resistencia. Entón, o sea, por qué? Por que ese rollo? Non o sei. Deixo aí, o mellor algún teórico da literatura pode contestar a isto. Bueno, contestou valente esta xente, pero bueno, non nos dá tempo. Porque hai que acabar antes das 8, son as 8 menos 10, así que moitísimas grazas, Laura e Marilar, por estar aquí con esta conversa tan agradable, que deixa moitas cousas abertas, grazas a todas as que viñestes, grazas ás persoas, non sei se houve moitas que estiveron seguíndonos en streaming, e quedamos convocadas para a seguinte edición do ciclo Escrituras, que será no mes de setembro. Así que, bueno, ainda falta bastante. Moitas grazas. Gracias a ti.